Ben, bueno, bons días de novo. Imos dar comenzo, entón, a xornada 40 anos de música orquestral en Galicia, proxectos e contribucións á música académica. No primeiro lugar, temos unha presentación, contextualización que vai facer Eduardo Alonso dese momento e, de seguido, faremos a mesa redonda co resto dos integrantes. Eduardo Alonso, ademais de integrante da sección de Artes Escénicas, Musicais e Audiovisuais do Consello da Cultura Galega, é autor e director teatral con unha moi amplia trayectoria dende 1965 e gañou unha cantidade de premios moi importante, non? Como a primeira mostra internacional do Teatro de Ribadavia, puso en marcha o Centro Dramático Galego, por iso tamén coñece moi ben toda a situación do IGAEN, do que participou como redactor. Dentro do Centro Dramático Galego foi o seu primeiro director, gañou o Premio María Casares en 1997, en 2007 gañou outro premio pola iluminación e o texto da Imperial Café Cantante, foi galardonado co Premio Max na súa edición de 2009 polo texto Extrarradios, Comedia das Mulleres Desamparadas, e tamén na súa edición de 2013 por Último Cowboy. E en 2010 gañou o Premio de Artes Escénicas da Xunta de Galicia. A todo agora fixo máis de 50 montaxes, que non leo para non facer moi longo, e remata de estrear xustamente o Teatro do Noroeste Guerra, que con un texto propio. E sen máis, Eduardo, douches a palabra. Vale, moi ben, moitas grazas. Antes de nada, teño que explicar un pouco, ou justificar un pouco, por que me chaman a mí, que non é a primeira vez que me chaman, cando hai que falar da creación e do desenvolvemento do AGADIC, ou as axencias correspondentes de artes escénicas que ao longo da historia recente de Galicia se foron creando. Chámame a mí cando realmente deberían chamar a un alto funcionario da Axencia ou da Consellería de Cultura. Pero non sei por qué non se atreven a contar esa historia, ou seguramente os actuais altos funcionarios non a coñecen. Entonces chámame a min que realmente fun un absoluto infiltrado nos procesos, sobre todo nos primeiros anos do proceso de creación destes institutos e destas axencias. Non só fun un infiltrado, sino que non era alto funcionario, sino que eu proviña do mundo da creación artística. Entonces, por iso, teño que decir algunhas cousas que teñen moito que ver con por que tomamos ou forcei a que se tomaran as decisións que se foron tomando na medida en que se poideron tomar. Porque é moi diferente estar na posición de ser funcionarios, é dicir, de formar parte da administración, que crean, construyen, propoñen institucións ou organismos administrativos que faciliten os procesos, e outra cousa é ser un creador que fai eso mesmo, o sea, propón, entón é como que propoñen solucións ao inimigo. Porque, dito dun xeito rápido, o primeiro que aprendín cando me atopei con a administración desde a creación é que a creación artística e a administración son bastante incompatibles. Son bastante incompatibles, ademais, e seguramente en unha parte importante innecesariamente. Pero, bueno, así é. Este atoparme con a administración provén tamén da idea, que ao mellor non todo o mundo contempla, de que as institucións, e esa era a miña idea e sigue sendo a miña idea, as institucións teñen que participar non só e promover non só a promoción e o desenvolvemento das culturas, sino tamén a propia creación da cultura. Eu sempre comento que é moi interesante promocionar que unha sociedade sexa culta, pero é moito máis interesante que cree cultura, é dicir, que se signifique como tal culturalmente, non? Porque a cultura é
un signo de identidade. E, por tanto, aí os gobernos, as administracións, non só o goberno autonómico, senón todos os diferentes niveles da administración, teñen responsabilidades non só de dar a coñecer, non só de permitir que os cidadáns accedan á cultura, sino que esa sociedade cree cultura. Como teño esta idea, e me atopei con que isto había que organizalo de alguna forma, cando me encargaron a creación do Centro Dramático, enseguida a mí me encargaron a creación do Centro Dramático no ano 84 e no ano 86 xa estaba pedindo que me deixaran salir do Centro Dramático para dedicarme a traballar sobre a forma de organizar a administración para que permitira o enlace con as creacións artísticas en xeral. Tamén teño que dicir que eu proveño da arte escénica, non da música, e especificamente do teatro, e, por tanto, inevitablemente, desde aí é onde eu atopaba as dificultades. Seguramente en outro tipo de artes, unha clase entre a administración e a creación sexa máis doado, pero no caso das artes escénicas, que é unha arte corporal, onde hai que contratar a xente, por decir de unha forma rápida, o choque era moito máis grande. Eu, enseguida, entendín a posición da administración. A administración ten uns valores que, ademais, debe defender e que, ademais, son necesarios dentro dos procesos administrativos, como son a transparencia e, sobre todo, no caso que máis afecta a creación da libre competencia, da concurrencia competitiva, da universalidade das propostas, pero estes valores na creación artística non son exactamente os mesmos. Na creación artística, posiblemente o valor máis importante é esa excelencia, e a excelencia non ten moito que ver con a libre participación, a concurrencia universal e conceptos deste tipo que dentro da administración sí. Estos son aspectos que hai que, desde logo, aínda, o aviso, están sin solucionar. Por tanto, todos os meus esforzos desde os anos 80 hasta aquí non serviron para nada, xa aviso inmediatamente, pero é necesario resolvelo. Lóxicamente, os altos funcionarios, os expertos en administración, a forma de resolvelos, é dicir, a arte se ten que adaptar as leis, as normas, a administración. A meu posición é contraria. O sea, a administración está ao servicio da arte. Non pode estar a arte ao servicio e adaptándose á administración. E a administración son os procesos administrativos as que teñen que adaptarse á creación artística. Por iso, o meu proceso de intentar estruturar o meu proceso, a miña intención de estruturar un pouco a relación entre a arte, sobre todo a arte escénica, e a administración foi, no fondo, un fracaso, é dicir, non o conseguín na medida doada, porque enseguida, cando eu era, xa digo, un infiltrado, é dicir, en canto me daban un pouco a lata, me marchaba a facer as miñas creacións e quedaba todo en más dos funcionarios e dos altos funcionarios que tiñan as intencións que tiñan en ese momento. Conto todo isto porque, ás veces, as accións teñen moito que ver con a situación personal da xente que as realiza ou da xente que está en torno a elas. Efectivamente, cando me puxen a traballar para facer unha clase entre o Centro Dramático, que era un centro de creación artística, e a administración, porque dependía da Consellería de Cultura, inmediatamente dime conta de que solamente as cousas estaban funcionando e podían funcionar, e funcionaron moi ben, gracias ás persoas, por a espléndida vontade dos funcionarios que eu me fun encontrando, pero a boa vontade e as certas miras de ir máis alá do que a administración determina están a un certo nivel.
e hai que conseguir chegar a ese certo nivel. Quero dicir, os funcionarios primeiros que te atopas son, vos sabedes seguro por outras prácticas, son o non. Non, eso non se pode facer. Isto é o primeiro que sempre se atopa con os funcionarios. E ademais teña razón, a ese primeiro nivel non se pode facer, a outro nivel sí se vai a poder facer. Entonces, xa digo, aínda que se contan outras cousas, a realidade é que eu lle pedín en canto, porque claro, todo isto ten que facerse tamén, aínda que eu era moi novo, non era inocente, facerse cando as cousas se poden facer. Entonces, cando hubo un certo cambio político dentro da administración, dentro do propio PP, que era o que mandaba entonces, e entrou na Consellería de Cultura un segmento do PP máis de xente que proviña da UCD, en concreto, o conselleiro que entrou en ese momento era Alejandrino Fernández Barreiro, non sei se o recordades, que era un hombre do PP en aquel momento, pero proviña de unha CD, ademais, bastante centrada. Entón, dixen, bueno, este é o momento, pedínlle que me liberara do Centro Dramático e propúxenlle dedicarme a traballar nun proxecto de creación dun organismo autónomo que permitira a independencia artística do Centro Dramático e das institucións que se crearan máis allá do propio Centro Dramático, porque se deberían crear outras institucións, da independencia artística da administración. Digo independencia artística porque eu tampouco nunca fui partidario da independencia política, en no sentido de que, efectivamente, os gobernos deben facer deben ter a responsabilidade, que habitualmente non o fan, pero deben ter a responsabilidade de establecer políticas culturais. E, por tanto, é a súa responsabilidade. A responsabilidade logo das institucións é leválas á práctica, non? Pero, a partir de leválas á práctica, sí se necesita unha independencia, tanto económica, digo que se necesita económica porque senón non hai ninguna, tanto económica como artística. Ben, xa digo, eu era novo, pero non era inocente e sabía que podía manexarme en un ámbito, non podía forzar moito a máquina, porque eu pensaba que o organismo que quizáis daría maior independencia a todas as institucións que se crearan sería seguramente unha sociedade anónima, como a televisión, por exemplo, que depende da administración, dos presupostos da administración, pero a partir de que se adjudica un presupuesto, en teoría, por lo menos, funciona independientemente. Ben, pero eso iba a ser imposible. Dentro dos organismos que me parecía que iban a ser aceptados por o goberno do momento, o máis independente sería un organismo autónomo de carácter comercial que marca bastante independencia no caso de que sea un organismo autónomo de carácter comercial, porque pode ter desde presidente diferente ao propio, sí, eso sí, nomeado seguramente pola Xunta, o ideal sería que nomeara o Parlamento, pero bueno, eso seguro non aceptarían, pero sí nomeado pola Xunta. E dentro dos organismos autónomos e destes organismos, quizá o Instituto me parecía que era o que máis independencia artística podía xenerar. Aquí, o que pasou con este instituto, un matiz un pouco técnico, a miña pretensión era, vamos a ver, si podía ter, ou se me aceptaban que tivera intervención delegada, é dicir, que tivera o seu propio interventor, co cual tiña un interventor, se tiña un interventor propio, podíamos, os que estábamos ali, realizar un proceso de entrenamiento para que se houbera intervir e analizar os gastos específicos que tiñan as artes. Si podía ter un interventor delegado, entón estaría ben que tivera tamén un presidente diferente do propio conselleiro da Consellería, aínda que este tipo de organismos están adscritos a unha consellería. Ahora, se non tiña interventor delegado, casi era mellor que fora o propio conselleiro o presidente para que a relación económica fora fluida. É dicir, que o propio conselleiro estivera vendo
porque iba a ser a que iba a facer os presupostos, vendo os problemas que había dentro do propio organismo. Ben, como non me aceptaron, e a verdade non sei por qué, porque tampouco era tan, seguramente por razóns de personal, non sei, non me aceptaron que fixera un diseño con un instituto con interventor delegado. Entón dixen, bueno, pois o presidente deste organismo vai ser o propio conselleiro, que así se entera moi ben dos problemas que ten. E fixen o meu primeiro proxecto de organismo autónomo que en aquel momento se chamaba Instituto Galego das Artes do Espectáculo. Teño que decir, por certo, que en este diseño non estaba música. E non estaba música porque a mí me parecía que a música en aquel momento, me sigue parecendo agora, pero bueno, necesitaba un organismo específico, moi específico, porque a música era, desde o meu punto de vista, era moi complexo, todo o mundo musical, e se se quería abarcar todo el, tiña que ter un organismo específico. Entón, eu centreime en as artes escénicas e audiovisuais, xunteinas, porque pensei que tiñan unha certa relación. E entón, presentei este proxecto de creación do Instituto Galego das Artes do Espectáculo. Era un instituto que, xa digo, para o sea, o meu concepto era que en ese organismo, claro, vamos a ver, si os gobernos diseñaran claramente, ou as consellerías, as políticas culturais, estos organismos son organismos de xestión desas políticas, de levar á práctica esas políticas. Pero como non as realizan, é moi necesario que estes organismos teñan certa capacidade de diseño de políticas no seu propio diseño. Isto xa o pensei desde ese momento, o sigo pensando agora, que virá conto máis adiante. E claro, si se van a facer diseño de políticas, hai que estar moi relacionado, penso eu, moi relacionado con a realidade. Entón, estes organismos teñen que ter algunha porta de entrada desa realidade. É dicir, dito rapidamente, das estruturas sociais, da sociedade. Claro, eu non podía permitirme, de feito propuxen, me dixeron que non, facer un instituto que dentro do Consello Rector do Instituto estiveran, por exemplo, como estaban en un catalán que tiñan en aquel momento, como modelo, pois, os sindicatos, as asociacións profesionais do sector, etcétera, etcétera. Non me aceptaron. Pero, polo menos, que houbera dentro dese Consello Rector, que era o que rector, non Consello Asesor, Consello Rector, que era o que tomaba as decisións, representantes da sociedade. E isto é posible. Estas portas se poden abrir en un instituto, en outro tipo de organismos non tanto, pero un instituto sí. A mí me parecía eso necesario. E era necesario por isto, por esa falta de realización de políticas e de expresión de políticas desde outras instancias. Entón, este organismo debería poder facer ese tipo de políticas. Ben, aprobouse polo Consello de... Presentei este proxecto, por certo, buscando papeles atopei o borrador, o manuscrito donde traballei eu nos anos 80, 70 e tantos, 78, 87, sí, para realizar este... Bueno, presentei o conselleiro, Alejandro Fernández Barreiro, lo levou a Xunta o aprobou, pasou ao Parlamento, e no Parlamento foi un proxecto de lei que estive no Parlamento e nunca rematou de ser aprobado polo Parlamento. O publicou o Boletín Oficial do Parlamento de Galicia do 26 de xuño de 1987, e ali estaba no Parlamento cando cambia o goberno e entra o tripartito, non sei que, e a Consellería de Cultura pasa máis a ser controlada polo PSG. E entonces todo o que viña de atrás non valía e cambiaron todo menos isto. É dicir, efectivamente, ese goberno e esa consellería colle o proxecto, o modifica nas consideracións que consideraron oportuno modificar, que basicamente foi quitar audiovisual e meter música e cambiar o presidente o presidente non era o conselleiro, pasou a ser un presidente nomeado
e aí estivo ese Instituto Galego que xa empezou a chamarse Instituto Galego Galego das Artes Escénicas e Musicais, o sea, IGAE. Este foi o primeiro IGAEN que aparece e con este diseño de IGAEN, que xa digo, eu cando leo a orden de creación e atopo cantidad de frases que me soan moitísimo, porque me copiaron, lóxicamente, moitas das frases, pero fixeron cambios moi trascendentes. Unha, o do propio presidente da institución, que pasou a ser nomeado pola Xunta de Galicia, non era o conselleiro, e con esta estrutura, bueno, e por certo, aquí sí que xa aparece adscritas a un departamento de artes musicais e adscrito tanto o Centro Dramático como adscrito a provisoriamente, por lo menos, a este instituto, tanto o Centro Dramático como a Xoven Orquesta de Galicia. Ben, este diseño de IGAEN é o que máis dura e ten momentos moi interesantes en función do interesante que foran os que dirixían esa institución. Tivo a ventaxa de que mantiña esa porta aberta, e dentro desa porta aberta, que modificou algo os representantes da sociedade, digamos así, das institucións, introdujo un representante do Consello da Cultura Galega. Durante moitos anos, o representante do Consello da Cultura Galega dentro do Consello Rector do IGAEN foi Damián Villalaín. E, gracias a él, se fixeron órdenes, leis, proxectos dentro do IGAEN interesantísimos. Se foi o momento máis brillante, desde o meu punto de vista, do IGAEN dentro das posibilidades que tiña políticas e demais. Por tanto, eu comprendín en aquel momento que era moi importante que unha porta hacia a sociedade estivera aberta neste tipo de organismos. Pero, claro, anos despois, cambia outra vez o goberno e aparece o bipartito e pasa a Consellería de Cultura a máis do Bloque. Entonces, o Bloque quere introducir dúas cuestións con as que eu, sinceramente, non estiven de acordo para nada. A primeira é o de Axencia Galega de Industrias Culturais, o concepto de industria cultural. A idea do Bloque era moi seguidista dos cataláns e se seguiran como fixeron os cataláns estiveron pensándose chamar ao seu instituto, Instituto de Industrias Culturais, xa tiñan incluso o anagrama posto nas portas e nas ventanas en cristales grabados e rapidamente se deron conta que non era que as artes escénicas, a música non son, a música culta non é unha industria cultural e entonces, en vez de industrias, como xa tiñan aí posta, chamaronlle de iniciativas culturais. Pero o Bloque non tivo esa cintura e transformou o IGAEN en Axencia Galega de Industrias Culturais con un problema conceptual, o de industria cultural, nin as artes, o audiovisual sí, pode ser unha parte, polo menos, pero de logo as artes escénicas unha parte mínima en industria. Pero este concepto e o de ser unha axencia, que as axencias non permiten ningunha apertura á sociedade. Bien, é verdad que se hai políticas definidas e claras, a axencia é moi interesante porque é moi áxil, é posiblemente máis áxil que un instituto, porque toma decisións rápidas e decisións moi internas. O Consello Rector da Axencia Galega de Industrias Culturais está formado por directores xerais de diferentes sitios, de economía, de presupostos, ou sea, xente que move a pasta, o sea, é moi, pero non ten absoluta conexión coa sociedade. Entón, se ten que, ademais, diseñar políticas, que é o que tería que facer, porque non hai quen as deseñe, xa fastidiamos.
porque aí as políticas que se deseñan son políticas de funcionarios. E as políticas non son de funcionarios, son de sociedade. E este é o problema que temos en este momento con a Axencia Galega de Industrias Culturais, o actual AGADIC, que é un organismo moi útil para desenvolver, pero moi pouco útil para deseñar. E agora se necesita bastante deseñar aínda. E entonces está totalmente cego, non ten ningunha porta por donde se poida respirar o que respira a sociedade, o que respiran as asociacións de creadores, as asociacións de actores, actrices, os músicos, non podes. Sí, recibir individualmente, pero eso non é un sistema para unha institución. Recibir, quero dicir, o xerente ao amigo músico e que lle conte os problemas que ten. Non, eso non é a fórmula. Ben, non quero, porque xa me parece que son e 10 tiña que ser este momento, estenderme máis. Unha última reflexión. Penso que deberíamos transformar a GADIC en outro tipo de institución. O mesmo que se transformou o IGAEN en GADIC, se pode volver atrás. Penso que para nós a experiencia dos anos en donde o IGAEN funcionou con certa normalidade foron os millores. Se desde logo as políticas foran máis claras, máis rotundas, sería moito millor. Estou falando de ferramentas, é dicir, según como se utilicen, pois dan resultado ou non o dan, porque as ferramentas teñen eso. Primeiro, son ferramentas, depende de quen as use, e segundo, valen para o que vale. É dicir, eu sempre digo, con unha chave inglesa, que é unha ferramenta espléndida, se clava moi mal clavos. É para o que é. E para iso son este tipo de institucións que teñen que ver con esforzos, a veces sobrehumanos, de conseguir que a administración e os procesos administrativos sirvan aos procesos creativos. Pero este maridaxe tense que dar tarde ou temprano. Moitas gracias. Bueno, moitas grazas, Eduardo, por esta excelente exposición do que aconteceu. Agora podemos abrir un breve turno de preguntas entre o público. Bueno, mentras se decide alguén, eu si quería facerte unha pregunta, Eduardo. Ti expuxeches aquí un pouco, digamos, de mediador, non? Cas administracións. E a miña pregunta vai un pouco tamén non tanto neste ámbito, senón de ti mesmo como creador, non? A diferencia que encontras das institucións ca relación cas administracións fai 40 anos e a relación de hoxe como creador con estas mismas administracións, non? Que é o fundamental que pensas que mudou co tempo? Precisas auga? Non. Vale. Non, gracias. Que eu son un pouco máis espabilado e sei moverme mellor dentro da administración, pero a administración non mellorou demasiado. Pasaron moitos anos, moitísimos, e houve momentos moito mellores. A administración autonómica non mellorou. Melloraron algunhas administracións locais, concellos, algunha diputación, non todas, pero aínda así falta moito. No caso das artes escénicas, que é o que coñezo, por exemplo, hai administracións, incluso, xa por non falar só da autonómica, locais, como son as grandes cidades, 7 grandes cidades,
que teñen políticas teatrais moi lonxe das grandes cidades de Europa, vamos. É dicir, que nos queda moitísimo por recorrer. Ben, é verdad que as hai con políticas e con boas intencións, no caso de Santiago, o Concello de Santiago, o Concello da Coruña, non moitos máis. Concello de Santiago, o Concello da Coruña, non moitos máis. Pero, bueno, aínda así moi lonxe de cidades do tamaño europeas, do tamaño da Coruña ou de Santiago. Santiago é a capital de Galicia e ten unha oferta cultural bastante limitada e bastante sesgada. Por tanto, non, falta moito. Penso, perdemos moitísimo tempo. Perdemos moitísimo tempo desde os anos, desde o 84, en donde de repente viuse que se podía facer as cousas e outra viuse simplemente, algo se fixo moi rapidamente, en poucos meses, viuse que as cousas se podían facer de outra maneira, pero eso non se volveu a repetir. E máis volveu para atrás. E se foi pouco a pouco desmontando prácticamente todo o que se foi creando desde entonces, excepto o Centro Dramático, e voulle chamar Centro Dramático o que existe agora por ser moi xeneroso. No. Ben, moitas grazas, Eduardo. Alguén ten unha pregunta? Ben, pois entón, grazas, Eduardo. Imos pasar á mesa redonda, pero precisamos un minutiño para poder colocar a mesa, non convertila en redonda, porque non o é, senón para poñer as cadeiras e invitar o resto dos integrantes desta xornada.